rato que vivía nunha granxa andaba á procura de comida cando, de súpeto, por un buraquiño, observou que o granxeiro e a súa esposa abrían un paquete que acababan de mercar. Cando sacaron o que había no seu interior, o pequeno roedor escandalizouse, pois non era outra cousa cunha trampa para ratos. Asustado, marchou correndo para avisar ao resto dos animais da granxa. Mercaron unha rateira! Mercaron unha rateira! As dúas vacas que nese momento estaban pastando tranquilamente contestaronlle: Vaia rato, sentímolo moito. Sabemos que pode chegar a ser un gran problema para ti, pero como comprenderás, a nós non nos afecta o máis mínimo. O rato, desilusionado, achegouse ao can para comunicarlle a mala noticia. Can! Tes que axudarme! Os granxeiros compraron unha rateira! Tes que axudarme a quitala! O can, que estaba descansando placidamente nun rincón da granxa, contestoulle sen demasiado interese: Vaia rato, sinto moito por ti, pero como comprenderás, ben pouco me afecta a min esa rateira. O rato, indignado, achegouse aos 3 porcos que estaban na granxa para ver se estes poderían axudarlle de algunha maneira. Porcos! Acabo de ver que os granxeiros mercaron unha rateira! Axudademe a topala, para non quedar atrapado nela. Os porcos, que nese momento andaban a mergullarse nun charco de lama, miráronlle con desgano. Vaia, pobre rato, terás que andar con moito ollo. Pero tedes que axudarme. É espantoso case unha rateira na granxa. Estamos no sin perigo, rato. Pode ser espantoso para ti, non o dubidamos, pero non creo que unha rateira poida facernos ningún dano. E os porcos quedaron xogando na lama. E así, un a un, os animais se foron desentendendo daquele problema, pois era algo que, en principio, só afectaba ao rato.